As praias galegas continúan gañando adeptos e novos perigos. Nos últimos anos mudou moito a forma de usar o mar. Onde antes case só había bañistas, agora estes conviven con embarcacións de recreo, motos de auga, surfistas, paddle surf ou kayaks. As imaxes destes días nas praias de Santa Marta ou Limens en Cangas volven poñer o problema sobre a mesa. Barcos chegando prácticamente ata a area ou fondeador moi preto da costa, nunhas praias que aínda non están balizadas. Pero que non haxa boias non significa que non haxa normas. O problema é que sen unha separación física visible aumenta o risco de conflitos e tamén de accidentes. En 2019, un veciño de Vilagarcía morreu mentres practicaba pesca submarina en Portonovo tras ser arrolado por unha embarcación que, ademais, se deu á fuga. En 2024, nova traxedia. Un médico de 59 anos falecía na praia de Silgar, en Sanxenxo, atropelado por unha lancha cando nadaba xunto ao seu irmán. A praia aínda non estaba balizada. As estatísticas confirman este aumento de conflitos. En Vigo, o 13% das denuncias recibidas por Capitanía Marítima durante 2025 estiveron relacionadas con motos de auga, cun total de 42 expedientes. Ademais, esta ría concentra boa parte das infraccións graves por navegar sen licencia ou por invadir zonas de baño. Pero quen ten prioridade na praia? A que distancia deberían estar as embarcacións da beira? Unha nova realidade cada vez máis frecuente que xa nos deixa problemas nos areais. Pois iso nos preguntamos hoxe no termómetro, con que criterios se fai ese balizamento e de quen é competencia, Bernardo? Pois a responsabilidade de colocar esas boias, Rocío, responde aos concellos, recae en cada concello galego, pero sempre coa autorización da Administración Marítima, de Capitanía Marítima. Unha cousa é instalar o balizamento e outra é vixiar que se cumpra. Desa parte encárganse as autoridades marítimas e a Garda Civil do Mar. Pero por que son tan importantes estas boias? Pois porque delimitan a zona de baño e separan os bañistas das embarcacións, reducindo así o risco de accidentes. Ademais, dentro desa zona non se pode navegar nin fondear, salvo os servizos autorizados, como pode ser o de salvamento. E se aínda non hai balizas, iso non dá barra libre, que non haxa boias non dá barra libre. A normativa segue vixente, cale, as embarcacións deben manter como norma xeral unha distancia mínima de 200 metros das praias e de 50 metros pois do resto da costa. Non son un adorno de verán, ordenan a convivencia no mar para que todos gocemos con seguridade e con tranquilidade, algo que non están a ter os bañistas en Cangas, Alba. Dende logo que non, Bernardo, e menos nas fins de semana cando praias como esta de Limens se enchen de bañistas, bañistas como a Álvaro que nos atende esta mañá, porque esta fin de semana, Álvaro, ti viñaches á praia e que te atopaches? Pois, a maiores de un montón de xente, pois un montón de barcos. Hai uns 20-30 barcos que, ao non haber boias, pois acheganse moitísimo á orilla e, pois, é unha situación un pouco incómoda, a verdade. Tendo en conta o tamaño destas praias, por exemplo, esta de Limens ou unha de Santa Marta, que tamén pasa moito, que son praias non tan grandes, digamos, tedes que andalo sorteando cando vos metedes no mar, non? Sí, non. Achéganse tantísimo que dais 4 barrazadas e pouco máis están aí. Ademais poñen música. É un pouco incómodo, a verdade. Encima se faz como deportes de auga, de paddle surf ou windsurf así, pois é imposible, evidentemente. Claro, xustamente nesta praia daqui de Limens hai unha escola de deportes acuáticos, xa vedes que hai rapaces no mar practicando este deporte, ti tamén fas windsurf, pero as fins de semana non pode ser. É imposible porque hai tantísimos barcos que non hai maneira. O sea, tes que afastarte moitísimo ou non podes. Para facernos unha idea, contabilizaches esta fin de semana máis de 20 no mar? Sí, seguro, máis de 20, casi 30, eu creo. Entre a praia de Limens e a de Santa Marta, seguro. A 4 pasos, máis ou menos, contabas, da beira do mar, non? Hai algúns que respetan un pouco máis e, bueno, mantense alexados, pero hai outros que, pois, non sei moi ben por qué, ao ver que non hai boias e nada, pois achéganse moitísimo e, claro, estás a eso, 4 brazadas e pouco máis estáis aí. Encima poñen música. O problema é estar tan preto das hélices e dos motores, sobre todo desas embarcacións. Ti no teu caso, Álvaro, ainda te animas a baixar á praia, túa abuela, que é unha persoa maior, xa non tanto. A ver, ela con tanta xente tampouco, pero sí, é incómodo. Tes que estar con cuidado cada vez que nadas, por se hai, pois, motos de auga, barcos e tal. Entón, pois, sí, é un problema.
Pois moitísimas grazas, Álvaro, bañista daqui de Cangas, por atendernos. El, como moitos outros, xa prefire vir aquí a estas praias días como hoxe, onde a néboa acompaña para aliviar un pouquiño os areais. Dentro do termómetro quixémonos poñer tamén en contacto co Concello, que nos comentou que o problema, este retraso na colocación das boias, ven porque cando sacaron a licitación non se presentou ningunha empresa, entón agora están intentando xestionalo e estáis levando un pouquiño máis de tempo para a desesperación de bañistas e de persoas que practican deportes acuáticos.